Preséntome por Compromiso por Galicia, un partido que se presenta en todas as opcións anteriores. Preséntome un pouco para poder darlle un pouco de sentido ao Concello actual, poder sacar, de sumar para poder sacar os problemas tan graves que temos hoxe na ciudad, como é o plan de urbanismo, presupuestos, PERI, todas as concesións que era facer, creo que pode facer moito por turismo, por el tema de termalismo. Creo que hai moitas cosas que facer. A idea nosa é resolver os problemas que temos agora na ciudad, os nosos, dentro da casa, dentro da nosa ciudad de Ourense, e unha vez que tengamos todo arreglado, temos todo en orden, con todo aprobado, poder presentar máis propostas e máis solucións para o Ayuntamento e poder traer inversións á ciudad para crear empleo, riqueza. Queremos apostar moito por a cultura e por facer cousas que son básicas e, sobre todo, facer xestión no Concello. Non somos políticos, acabamos de chegar agora, e o que vamos a facer moita gestión ao Concello. Empezamos entón unha campaña con ilusión estes meses que nos quedan por diante. Ilusión moitísima, porque además hai un equipo de xente de Ourense que nunca han estado na política, que me están apoiando ao 100%, e iso date moitas forzas para seguir adiante, non? Aunque é verdad que hasta ahora mismo somos un partido un pouco desconocido, non se nos conoce, o que tratamos é de facer patria, facer un Ourense que ten que ter que se merece. Non está atado a ningún partido político a nivel nacional, ni que teña que dar contas a Santiago, ni dar contas a Madrid, e que podamos demandar e pedir para Ourense o que realmente Ourense o merece, non é máis que o que necesita, e poder prosperar. Perfecto, moitas gracias.